Moi boas, Toño, que tal, como estamos? Estamos aquí porque xa fai 2 semanas que foi a asamblea onde, bueno, decidiches continuar, todos os socios votaron que sí. Quero que me comentes un pouco, xa agora xa máis metidos no mercado na seguinte tempada, como foi o mercado das renovacións desta nova tempada 25-26? Bueno, pois como esperábamos, un pouco complicado, non? Xa sabíamos, todos sabemos que fixemos un gran ano, bueno, os xogadores, creo que a maior parte deles tuveron ofertas para poder ir a outros equipos, pero bueno, estamos moi contentos de como salou todo, non? Que creo que o 75-80% da plantilla está renovada, bueno, a verdade, moi contentos co traballo realizado tanto por co traballo do UZAL, co traballo do cuerpo técnico que se involucrou un montón, e a día de hoxe estamos moi contentos. O bo deste equipo que, quedando subcampeón, normalmente equipos como o Estradense, con un presupuesto, en realidade, moito menor a moitos equipos que en presupuesto están por encima, o 9º, o 10º presupuesto da Liga, poder manter a columna vertebral de todo o equipo, quedando subcampeón, é moi complicado, é complicadísimo. Eso tamén fala moi ben do gran ambiente que hai neste club e como os xogadores se sinten no vestuario, moi importantes todos. Xa para comenzar, quero que me fales un pouco de esa familia que estamos falando de xogadores, o tema de fichajes, como facedes os fichajes para poder que se unan ao grupo e que sigan sendo o mesmo grupo e que se podan meter os xogadores, os novos, no vestuario. Sí, bueno, vamos a ver, o tema de fichajes, xa se digo, nós, hasta esta semana pasada que fixemos as últimas renovaciones, estamos máis centrados neso, non? Sinceramente, no que sempre en eso é como digo eu, innegociable, que primeiro que pregunten que tal persona son. Eu sempre primeiro que pregunto, a min podeme falar de un gran xogador que se ven que vai ser polémico, pois ainda que me digan que vai meter 20 goles, pois non vamos por ese perfil, non? Sempre tratamos deso estamos convencidos que a gran unión que hai, tanto afición, directiva e xogadores ten que ser igual. Se empezan xogadores a ver problemas entre eles, ao final págalo, e, bueno, creo que nestes anos foi un orgullo sempre contar con unha gran plantilla, e, bueno, creemos que este ano hasta ahora estamos acertando, e vemos que incluso os xogadores, cando teñen superiores ofertas, se se quedan aquí por algo, non? E porque hai casos que incluso lle costou moito traballo marchar para categorías superiores, despois de saber que aquí se estuvo, como que foron moi felices, bueno, iso, como se comentaba, un orgullo, non, para esta directiva. Hai que falar tamén das baixas, as baixas foron todas moi importantes, empezando pola baixa de Coque, un histórico do club, dos xogadores que máis encontros teñen da historia. O día que Coque che di de marchar, que sentiches ti? Bueno, pois mira, que non che vou engañar. Para mí non foi unha sorpresa. O Coque se leva 2 anos ou 3 já dicindo que quere, bueno, que cada vez lle costa máis, non? O tema das pretemporadas, ten un traballo moi duro, compaginar o traballo cos entrenos, cada vez estaba lle costando máis traballo. O ano pasado, fai 2 anos, empezamos con algo de problemas, o ano pasado, por tema centenario seguiu. Este ano, a verdade que a min, eu preguntei e non me quixo dicir nada, porque é unha persona que non lle gusta o protagonismo, sabía que se nos chega a comunicar fai un par de meses que non iba a seguir, que íamos a preparar algo, non? Algo que ten moi merecido, como se fixo a Vicente, como se fixo a Manuti, a Javicho, a todos os xogadores, non? El non quería ter ese protagonismo, por eso esperou ao último momento para dicir que, unha vez finalizada a temporada, dicir que non seguía, e a verdade foi unha lástima, non? Despois continuamos cas baixas, non só a baixa de Coque foi sensible, sino a de Brais Calvo, outro xogador que ten que pasar a historia do club, porque os anos que estuvo foi un gran profesional, e bueno, non sei como valoras ti esa baixa. Bueno, a min, que queres que siga? A min, Brais, mira, se te fijas, cando se subeu o vídeo del, que eu teño que dicir que a primeira vez que o vin, non me importa dicilo, que estaba comendo e acabei chorando, porque a verdade, Brais foi unha persona que nos dou todo aquí, non, eu creo que detrás de Brais viñeron moitos grandes xogadores que temos hoxe en día no equipo,
bueno, no vestuario, ainda estando lesionado, estando sin xogar, sempre nos deu moitísimo, non? Bueno, é unha gran baixa, non? Que, bueno, que a verdade, ao final, tiñamos un pouco, explicouse, non? Porque o problema que había, que as fichas sub-23, é que estaba un pouco no aire a súa renovación e el se decideu buscar un pouco outras opcións, non? E desexarlle tamén moita suerte. E despois chama a atención que casi todo ataque, pois, marchou, deixouno por outras ofertas, falamos de Porrúa, Gamarra, Jaichenko e Fuentes. Ao final son baixas moi sensibles porque xa tes que buscar moito recambio no ataque. Como foi para ti cando che transmitiron as súas marchas? Mira, vamos a ver, Gamarra e Jaichenko aos 2 días de acabar, aos 3 días de acabar a Liga, a mí xa me chamou Ourense, non? Dicindo, preguntándonos se tiñan contrato, se non tiñan contrato, que tiñan interés por eles. E, bueno, sinceramente, desde a primeira semana vímoslo que xa moi complicado que seguiran, pero o que se comentaba antes, non? Son xente que, ainda tendo ofertas de superior categoría, eu sei que lle costou moito tomar o paso de marchar, non? Bueno, despois o de tema de Fuentes foi un pouco similar ao de Brais, non? Eu, o que llevo sempre o corpo técnico, que foran moi claros, a xente que estuveran polo tema do problema que tínhamos cas fichas sub-23, que fóramos os primeiros en informarlle, non? Dicer yo que non teros esperando esa última hora, non? A Fuentes tamén se comunicou, non que era baixa, pero que había posibilidades polo tema do sub-23 de que ao mellor forma baixa, el tamén que diría que esperar unha semana para poderlle comunicar a decisión por parte da directiva. El, bueno, xa tomou a decisión tamén de buscar outro equipo, e insisto tamén, outro chico que aquí, bueno, desexarle tamén o mellor igual cos outros, porque dounos moito, o comportamento foi exemplar, bueno, son baixas que a verdade a mí me fastidian moito. É unha baixa que tamén nos deu moito, porque todos sabemos o gran xogador que é e o querido que é no club, bueno, decir que un pouco malestar a nivel de club, pero non por nada, non? Desexo o mellor. Certo é que, bueno, non contamos un pouco que se nos fora e por eso nos deu moito, non? Pero, bueno, desexarlle que lle vai o mellor posible bueno, a ver se poden quedar segundos. Xa, para rematar, vamos a falar das incorporacións moi importantes, empezando xa pola portería, que a marcha de Coque hai que incorporar sempre un segundo porteiro, que, bueno, o de segundo porteiro ten trampa, eu creo que van competir os dos opostos hasta o final. E quero que me fales un pouco de Ale, porque Ale xa estuvo no equipo fai unhas tempadas atrás, seguro demostrou ser un dos mellores porteiros de preferente. Sí, bueno, Ale aquí xa cando estuvo, que tuvemos o tercer porteiro, dudouse moito o ano seguinte de poñer eso, que dis ti, que aquí nunca sabes quen é segundo porteiro nem primeiro porteiro, igual que agora, o sea, fíxese un porteiro, pero non se sabe qual é o primeiro ou o segundo. Bueno, non se la vamos seguindo desde aquela, bueno, na marcha malo vimos que tamén unha cousa que aprecio, que me gusta moito valorar, non? Cando a xente lle ves moitas ganas de vir, el tiña ofertas para ir para outros equipos de terceira división, bueno, cando fixemos a chamada, dixo que ele estaba dispuesto, me acordo que estaba de vacacións, que tan pronto chegara que nos reuníamos, e nese mesmo día xa chegamos a un acordo, a verdad. E despois unha das incorporacións que xa se filtrou o nombre o sábado, de Dani Pedrosa, e moita xente quedou sorprendida. Un fichaje que non esperaba moitos, pero ao mesmo tempo un fichaje de moita calidad, suplindo tamén un dos mellores delanteiros da Liga. Como se chega a fichar un xogador de tan tremendo calibre, sobre todo que a trayectoria que ten Dani Pedrosa? Mira, eu é verdad que a Dani Pedrosa, pois eu creo que debe ser a terceira vez que intentamos traelo, non? Dani Pedrosa sempre tuvo, creo que, moita relación con xogadores que son aquí no Estradense, e creo que el tamén é unha das claves pola que veu, non? Porque todo lle transmiten que aquí se está moi ben. Eu acórdome perfectamente cando chegamos no noso ano da fase de ascenso, que entramos, que fixéramos aquí unha festa contra Villalbés, quedar aquí incluso con nós. Foi cando o conocín, e desde aquela xico tendo relación con ele, ainda me acordo perfectamente este ano que fomos a Boiro, que me vou saludar. A mí parece un gran chico. Bueno, cando vimos que ainda non estaba renovado no Boiro, pois, bueno, puxemos en contacto con ele a ver se damos a un acordo, e para min é un gran fichaje.
E xa para rematar a rolda de prensa, sabemos que ainda non está o equipo cerrado, ainda non empezou a pretemporada, pero ti como presidente, a que crees que opta este club? Mira, o equipo non está cerrado, como ben comentabas, eu sei que tamén a xente, porque a mí a xente mundo pola calle, tamén está nerviosa. O primeiro que quero que transmitir é que a afición este tranquila, porque estamos nun momento que me poden creer que estamos... Ben certo é que estamos, é o primeiro ano que estamos barajando, para min, xogadores top de terceira, e claro, esos xogadores todos teñen oferta de segunda red, non? Por eso estamos tardando tanto, pero en estes momentos puxéronsenos moi ben as cousas e vamos, creo que vamos a ter a opción de poder elegir entre moi boas opcións. Eu conto que esta semana poder dar algunha novedade máis, a verdade a cousa que non está nadie preocupado, porque estou convencidísimo de que vas a facer tan bo equipo como o ano pasado, un mellor. Despois, o que está claro que non lle podes prometer a xente que vamos a estar arriba de todo, porque hai que dicir que ano pasado non estou moi ben e a veces os resultados depende moito que a política quer entrar ou non quer entrar, pero estou convencido que se vai facer tan bo equipo como ano pasado. Gracias. Vale.